Din que os valores tradicionais da profesión de enfermaría son a constancia, antepoñer o cuidado dos pacientes, a situación persoal e o sacrificio polo ben común, algo do que temos dado boa conta neste ano. Estas virtudes, sumadas á valentía, foron algunhas das que posuía Elvira López Mourín, unha lancaresa que demostrou o seu valor ao formar parte do primeiro voo sanitario da historia de España. Unha viaxe que tiña como obxectivo socorrer os feridos da batalla de Ticiaza, en Marrocos, o día 1 de novembro de 1922. Ela, a enfermeira Elvira López, protagoniza o selo de correos co que se conmemora o Ano Internacional das Enfermeiras e Matronas. Unha homenaxe ben merecida e que supón a recuperación da memoria dunha muller que marcou un fito na súa época. A verdade é que Elvira era a gran desconocida de Láncara e a mí se me preguntas quen era Elvira hai un ano e algo, pois diríache non sei quen é Elvira. O tema de Elvira surgiu nunha sección de Madrid que puxo en contacto comigo. Entón, a partir de aí, eu empecé tampouco a investigar, esta asociación tamén investigou, houve xente particular que tamén fixo as investigacións. Entón, localizamos a partida de nacemento de Elvira. Ao principio foi difícil, porque incluso aquí no registro civil non aparecía a partida de nacemento, foi difícil de encontrar. Localizamos a partida, empecé un pouco tamén a estudiar un pouco a vida de Elvira. Nos demos cuenta de que efectivamente era unha persona que tiña unha importancia, máis no ano en que estamos nun ano onde sabemos o que é a vida dos enfermeiros, da xente que trae en sanidade. Queremos facer un pouco unha homenaxe, un desconocimiento á vida de Elvira. Unha muller que marcou un fito na historia da enfermería e da aviación sanitaria e da que probablemente non coñeceríamos nada de non ser polo doutor Miguel Ángel Cano Manuel, que recuperou a súa figura logo de descubrir a historia de Elvira grazas a un traballo doutoral de investigación. El primer paso para conseguir el sello de homenaje a Elvira fue comunicarme con las tres instituciones, la Cruz Roja, la Corona y la Aeronáutica Militar Española. Una vez comunicadas con las tres instituciones, me apoyaron, sobre todo la Cruz Roja Española, y conseguí ponerme en comunicación con Correos para que se llevase a cabo este homenaje filatélico. A historia de Elvira comeza no 1893, o 5 de setembro. Nesta pequena parroquia de San Martiño de Río, no barrio de Viládiga, en Láncara, nacía Elvira, filla de solteira de Manuela, unha rapaza de 24 anos procedente dunha casa humilde, moi humilde. Un pequeno alpendre que hoxe en día úsase como a corte de gando. Aquí pasou toda a súa infancia ata que non se sabe a ciencia certa cando marchou a Madrid sen saber ler nin escribir. Alí comeza en 1918, con 25 anos xa, os estudos de enfermaría. Forma parte da primeira promoción de enfermeiras profesionais promovida pola Cruz Vermella. Logo dos 3 anos de estudos e as prácticas conseguintes, Elvira titúlase como enfermeira profesional. En 1920 incorpórase como enfermeira no Hospital Militar de Emerxencia en Madrid. No Exército desenvolverá grande parte da súa vida profesional. Destinada en Melilla no transcurso da Guerra do Rif, os ataques da zona de Ticiaza agraváronse por unha ofensiva rifeña non agardada. Ordenouse unha expedición con 3 aeroplanos cargados de material cirúrxico e profesionais sanitarios para atender os centos de feridos. Aeroplanos de madeira e lona con cabinas abertas a intemperie. Elvira, pese ao perigo da viaxe sobre territorio inimigo e de noite, non o pensou. Ofreceuse voluntaria. A misión foi todo un éxito e pasou a historia como o primeiro transporte aéreo de persoal sanitario en España e o primeiro dunha muller. Cómo ella antepone su situación personal, lo antepone ante la comunidad y el cuidado de las personas y de los pacientes. Ella hace un acto heroico, es el primer vuelo sanitario en plena guerra y demuestra que por encima de su interés personal está pues, el deber profesional. Y eso hoy en día ya no solo es un acto heroico por ser una guerra, sino hoy en día lo estamos viendo en la situación actual que tenemos de pandemia, cómo esta enfermera 100 años antes se sacrificó por el bien común. O acto de valentía de Elvira valeulle o recoñecemento dos reis Alfonso XIII e Victoria Eugenia.
O día 11 de novembro, a raíña Victoria Eugenia recibiu a enfermeira a que xa lle enviara previamente un telegrama de felicitación. Es un orgullo, ¿no?, como profesión y también como mujer, ¿no? Me gustaría también resaltar la importancia de cómo a lo largo de la historia mujeres han hecho hechos heroicos, no solo puntuales, sino a lo largo de su vida, y es meritorio que lo recordemos actualmente. O rei Alfonso XIII tamén quixo coñecer a valente Elvira e lle concedeu unha audiencia no Palacio Real o día 20 dese mesmo mes. A historia da enfermería, curiosamente, escríbese nas guerras, é cando a enfermería avanza. Curiosamente tamén avanza gracias á figura da muller, gracias ás mulleres. Ou avanza tamén en épocas con grandes epidemias. Para nosotros Elvira é unha muller pois tan importante noutro senso como foi Florence Nightingale, cando tuvo ese gran avance da enfermería, como foi a fundación da Cruz Vermella a raíz de outra guerra, e como foi as enfermeiras americanas tamén que destacaron tamén na guerra de secesión americana. Un dos obxectivos da Academia de Enfermería é recoller, dar testemunha, investigar aqueles acontecementos da enfermería de Galicia, salientables ou non salientables, porque o día a día da enfermería é salientable, pero hai algúns que destacan un pouquiño máis. Entonces, este é un dos obxectivos, o facer esa investigación sobre a enfermería en Galicia e sobre as persoas que fan esa enfermería. Neste caso, Elvira López Mourín. Pero o éxito profesional non lle fixo esquecer as súas orixes. Elvira collía cada ano o tren a Sarria, a parada máis próxima para regresar ao seu pobo durante as vacacións de verán. Aloxábase aquí, na chamada Casa da Penouta, onde din que residían 3 rapazas da súa idade amigas da infancia. Jesús Piñeiro coñeceuna de neno e aínda a recorda. Pues recordo que era unha señora moi simpática, moi agradable. A cara era redonda, non era moi alta ni moi baixa tampouco. Salía moito a pasear por os camiños, daquela non había carretera, non había pista, non había nada, era por camiño de carro de bois. E que tamén, cando era o día da festa de San Roque, iba á festa, bailaba. E un día díxeme que se quería bailar con ela, e dixelle que non se iba a bailar, que bailara con miña irmá Concha. Preguntaba que era maravillosa, unha gran mujer. Se había unha festa, iba unha festa. Se había unha reunión, ela estaba na reunión. Ela acompañaba a todos, se usted necesitaba que fuera con el ao médico ou algo así, con el iba. Ela estaba para todo. Non, eu, claro, marchei para Venezuela xa, perdín, xa non volvín ver má nunca. Desde hai 66 anos xa. Elvira preocupábase e estaba ao tanto dos seus veciños, ademais de levar á capital algún neno que necesitaba de cirurxía. Elvira coidaba tamén a todo que o necesitaba cando estaba no pobo. Constantino foi un dos seus pacientes. Era un pequeno de 5 anos e pico, non sei que, tuve un catarro, non sei que, entonces, como era eu solo, miña mai, ai que vai morrer o neno, ai que... Entonces dije yo, sí, mujer, sí, te lo arreglo yo, tranquila. Era muy buena mujer, aquella Elvira, lo que se quixera. Seria, sí, pero bueno, los demás, muy bien. Era muy buena mujer, no se metía con nadie, muy servicial. Elvira, mujer, mira que me pasó aquí, ni está mal, que me manqué tal. A ver, era unha mía así, falando moi descansada. Facíache unha cura aí e posala. Veciños que a recordan con moito cariño a pesar do paso do tempo. Elvira deixou de vir a Galicia, pero de seguro que continuou durante toda a súa vida levando con orgullo as súas orixes lancaresas.